Estamos na gandería Outeiro, en San Salvador de Asma en Chantada. Hoxe apuraban os preparativos e engalanaban as vacas, xa que o vindeiro sábado esta explotación chantadina fará a que vai ser a primeira poxa de gando nunha granxa privada. Eu non teño constancia de que en ningunha explotación privada, si había subasta de boos antes, pero bueno, era unha subasta nunha granxa un tanto institucional. Nunha granxa privada coido que é a primeira vez que se fai en Galicia, non teño ningunha referencia en siquiera nin en España. A xornada comezará ás 11 da mañá coa presentación dos animais e ás 12 do mediodía comezará a poxa. Serán 15 animais os que se poxarán e, sen dúbida, sabedores da calidade que manexa esta granxa, xa que foi a terceira mellor da provincia o ano pasado, non defraudarán a ninguén. Vámonos a topar un abanico de vacas, todas frisoas, pero de un valor xenético pois medio alto, dendo que pode ser do comercial medio alto, animales incluso xa con varias generacións a de ser excelentes por detrás, con boas producións, con animales relativamente longevos. Son todas de aquí? Son todas de explotación, sí, todas vacas de algunha novilla, a maioría primerizas, e hai algún, creo que 3 de segundo parto. Os precios de saída, faltame confirmalo con Africor, oscilarán como casi sempre entre 1.500 e 1.800 euros de precio de saída, e despois con incrementos de 50 en 50 euros hasta onde cheguen, lóxicamente. Na organización do evento colabora Africor, que leva tempo apostando polo mundo das poxas. A quen desde aquí lle agradezco todo o traballo que está facendo e o que levamos feito durante anos, porque isto é casi o traballo de dúas décadas o botar a andar isto das subastas. E como veteranos que son neste tipo de acontecementos, esperan que a resposta sexa positiva, a pesar do mal momento que vive o sector. Aparentemente creo que vai haber unha boa afluencia de público, a ver que pasa, é dicir, o sector a verdade é que non está pasando por un bon momento, pero por un lado entendo que os animales non debían valer moito e por outro lado tamén entendo que os animales teñen que ter un precio alto porque ahora mesmo cos costes de produción que hai crialos pois tamén vale cartos facelos. É un pouco dubitativo nese aspecto. Entón o obxectivo sería un pouco compensar. O obxectivo sería facer unhos bons precios e o que buscamos é sacar animais para corrixir costes de produción, despois de haber visto cos técnicos que atenden a explotación, do que se trata de xustar costes de produción. Ahora mesmo isto pois, pode ser un pequeno ERE para xustar costes de produción e tratar de traballar con menor índice de concentrado por litro de leite. Pois deixamos a estes profesionais que fagan o seu traballo e xa saben, o sábado ás 11 da mañá os animais estarán listos para poder ir a velos. Pode vir a todo aquel que este interesado, incluso hasta curioso, se quere. Déanse logo por convidados a primeira poxa que se fará nunha granxa privada, como non en Chantada.